Moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que xa paso a darvos conta dos asuntos máis importantes que tratamos na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar. Hoxe aprobamos diferentes cuestións que virán a mellorar a atención que desde a Deputación de Lugo prestamos ás persoas, porque son cuestións relacionadas cos coidados, coa eficiencia na xestión, o aforro económico e a utilización de recursos. Medidas que dan conta do noso compromiso co territorio, porque fortalecemos os servicios propios e conseguimos así unha institución máis próxima, máis eficaz e máis autosuficiente. Neste sentido, aprobamos en primeiro lugar as bases específicas de 2 procesos selectivos que convoca a Deputación de Lugo para o ingreso en 8 prazas de psicólogo e 2 de veterinario de personal funcionario de carreira. En ambos casos, as prazas serán de acceso libre polo sistema de concurso-oposición. As prazas de psicólogo serán para dar servicio aos centros de atención a maiores e as de veterinario a Granxa Galloso Castro. Sabedes que a Deputación de Lugo ten unha rede de 9 residencias repartidas pola provincia, cun sistema de xestión público, próximo e de calidade que pon no centro as persoas facendo do benestar social e a dignidade a nosa principal prioridade. Neste sentido, o papel dos psicólogos nos centros de atención a maiores é amplo e, sobre todo, é esencial, porque son os que traballan por manter e mellorar a saúde mental, emocional e cognitiva das persoas que viven neles e tamén, como non, das súas familias, así como tamén do persoal de profesionais que traballan neles. Por outra banda, na Granxa Galloso Castro, as persoas con formación veterinaria desempeñan un traballo multifacético, garantindo a seguridade, a formación e a innovación nas instalacións que a Deputación de Lugo ten na Granxa de Castro Riberas de Lea. No que ten que ver coa mobilidade, na Xunta de Goberno aprobamos por unha banda a adxudicación do contrato para o suministro dun camión con cisterna de emulsión asfáltica para o parque móvil, por un total de 165.000 euros, e con esta contratación estamos a renovar a maquinaria do propio parque móvil da Deputación, que, como sabedes, en moitas ocasións é o encargado das tarefas de mantemento e conservación das estradas ao largo da nosa provincia. Ademais, no que ten que ver coa mobilidade, aprobamos tamén a licitación da contratación do Servizo de Coordinación de Seguridade e Saúde nas obras da Deputación. O orzamento será de máis de 340.000 euros e terá unha duración de 2 anos prorrogable por outros 2. Ademais, xa por último, nesta Xunta de Goberno sacamos adiante a licitación para a contratación por lotes da suministración de licencias de software técnico específico para a Deputación de Lugo. Dunha banda, o soporte informático de deseño técnico, arquitectura, enxeñaría e construción, e doutra, deseño gráfico e software de asistencia técnica. O orzamento conxunto supera os 100.000 euros e terá a duración dun ano con posibilidade de 2 prórrogas. Esta medida contribuirá, como vimos facendo ao longo dos últimos anos, á modernización administrativa, vai mellorar a eficiencia na xestión e, sin dúbida, redundará nunha mellor atención ao cidadán. Polo que, como vedes, nesta Xunta de Goberno todas as cuestións aprobadas están destinadas a reforzar a Deputación na súa atención aos veciños e veciñas desde o punto de vista da mellora na calidade dos diferentes servicios que dende aquí ofrecimos. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas.